Con máis retraso do agardado, o Executivo ribeirense continúa a dar pasos de cara á construción do novo parque empresarial do municipio e así poder dar resposta á alta demanda de chan industrial existente. O proceso levaba tempo paralizado debido á necesidade dun cambio de usos no terreo onde prevía ubicarse, na zona de Pedras Vermellas, ao resultar afectado por un incendio forestal no ano 2008. A legislación autonómica establece a imposibilidade de cambialo durante un período de 30 anos. De aí que fora necesario por parte do Concello a presentación dunha proposta de modificación da normativa. A Xunta, pois, lóxicamente, eu supoño que co visto bo do resto dos grupos, sempre que exista esas razóns de interés público, lóxicamente, pois o va a permitir, porque ademais era unha cousa lógica, é dicir, estamos a falar de que hoxe en día no suelo rústico de protección forestal un podría poñer pois unha industria determinada, como unha gasolinera ou outras cousas, se non cambia o uso, porque o uso xa o permite, sin embargo, en zonas diferenciadas non era así. A intención do equipo de goberno pasaría por levar a aprobación inicial do novo polígono industrial a un pleno extraordinario a celebrar previsiblemente a vindeira semana. Daríase así un paso importante na consecución do tan ansiado parque empresarial, que debería saldar posteriormente outros trámites tamén importantes, entre eles a exposición pública do proxecto. Primer trámite é a aprobación inicial leva unha exposición pública e leva a remisión a todas as, digamos, partes implicadas da Xunta de Galicia, a todos os organismos. Despois desos informes se adapta e hai máis ou menos o que poderíamos denominar unha aprobación provisional, se volven a remitir hasta a definitiva. Os trámites pois poden ser de uns 9 meses do que nos queda ahora, xa superou da tramitación ambiental e polo tanto, bueno, o que a partir desa aprobación inicial e sobre todo do seguinte trámite por parte dos organismos, o que vamos a facer xa é establecer cas empresas a previsión demanda que teñen de chans, non? Que por ahora nos din moito, pero no momento que iso haya que corroboralo con avais e con outra serie de requisitos, veremos se seguimos pois prácticamente xa con ese polígono esgotado o seu chan, non?